Pontevedra converterase na capital da natación artística esta fin de semana. Seis clubs de toda Galicia daranse cita na piscina olímpica Rías do Sur de Pontemuiños para participar no Campeonato Galego de Inverno. Seis clubes que tienen niñas en lo que se llama nivel, es decir, que cuentan con unas actitudes pues que les permiten participar en campeonatos gallegos y en campeonatos de España. O campeonato reunirá a 128 nadadoras de toda Galicia, unha cifra alta de participación que provoca que as probas se teñan que desenvolver en dúas jornadas. Es la primera vez que tiene una duración tan larga porque se ha ampliado la participación, vienen más niñas, vienen más clubes y además van a competir en rutinas diferentes. Bueno, por un cambio normativo del año pasado, pues las junior tienen que hacer rutinas técnicas y rutinas libres y, bueno, eso hace que se haya visto aumentado en una jornada más. Os que se acheguen ata Pontemuiños poderán desfrutar de rutinas combinadas, probas técnicas e probas libres. Para os clubs que participarán a finais de marzo no Campeonato de España, este será un examen previo. Es un poco, pues, un ensayo del Campeonato de España. Es una copia de lo que se hará después en el Campeonato de España a finales del mes. Unha proba que ten un nivel de exixencia moi alto e no que participarán tres clubs da provincia de Pontevedra, o Galaico Sincro, o Sincro Pontevedra e o Náutico de Vigo.